Ola a todas e a todos, cando esteades a ver isto, quere dicir que vais ver un book trailer sobre a memoria e o silencio de Bamejuto. Espero que o disfrutedes. Estación de tren de Ribadavia, Galicia, 1943. Gunter busca a maneira de ascender no seu posto no exército tentando atopar unha trama na que axudan a pasar os xudeus a chegar a Portugal e a fuxir do continente europeo. As irmás Touzan disimulan tendo unha tenda de licor café e outras cousas. Axudan a Frieda, unha muller de orixe holandesa a fuxir dos nazis e a cumprir co seu soño de convertirse en directora de orquesta en América. Elas deben permanecer ben caladas, e que ninguén se entere diso e acaban mortas. E na que parece mentira, isto todo ocorreu, e as irmás Touza foron reais. Axudaron máis ou menos a pasar unhas 500 persoas. O meu personaxe favorito é Lola, porque é unha persona moi xusta e xenerosa, é moi xusticiera, porque axuda a pasar unhas 500 persoas a pasar a fronteira e que poidan cumprir os seus soños, aínda así elas arriscan a súa vida para salvaras do resto. Bamejuto Rial nada en Sanxenxo o 8 de maio de 1975 é unha escritora galega. Bamejuto é doutorada en xornalismo pola Universidade de Santiago de Compostela, con traballos sobre o realismo social no álbum ilustrado Álbum Testemuño, a chegar á realidade ás crianzas. Traballou na editorial Calandraca hasta 2004 e OQO Editorial ata 2016 e en 2017 coordina o Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra. En 2018 forma parte do proxecto Capicúa en Xestión Cultural e Proxectos. E ata aquí todo. Se queredes saber algo máis do libro, non dubidedes en compralo, collello prestado a alguén ou ir a unha biblioteca e poñervos a lelo. Moitas grazas. Fin.